O Executivo ribeirense continúa coa liña marcada hai uns anos de reducción ou conxelación da maioría dos impostos e taxas municipais. A súa modificación será levada ao vindeiro pleno deste mes de outubro para a súa aprobación. Como ven sendo habitual neste concello, a inmensa maioría das taxas, pois dende fai xa uns cantos anos, se veñen conxelando, e as que non se conxelan, pois, como non pode ser de outro xeito, na súa inmensa maioría, van a rebaixarse nese, pois, ímpetu do goberno municipal por colaborar cos veciños, por reducir esa carga impositiva que teñen que facer fronte nos recibos, xa sexan mensuais, trimestrais ou anuais, e sobre todo nunha época como a que estamos pasando agora mesmo, non? Vemos de pasar pois unha crise sanitaria que conleva con eso pois unha crise tamén certamente económica e que, polo tanto, creemos que debemos estar, como non pode ser de outro xeito, ao carón dos que máis o necesitan. Segundo explicou a tenente de alcalde Mariola San Pedro, o imposto de bens inmobles seguirá o ano que ven no mínimo legal, o 0,4%, mentres que o imposto de vehículos de tracción mecánica reducirase un 2%, o que o sitúa entre os máis baixos da comarca. En canto ás taxas, destacou a baixada que se aplicará á depuración, despois de que o Concello puidese adxudicar finalmente este servizo. Será preto dun 10% menos o que a veciñanza notará nos seus recibos. O servicio de depuración vai a baixar nun 9,23, vai a ser a rebaixa que se aplique no ano 2022, e tamén pois terá un aumento na bonificación das persoas que cobren a risga, que vai a pasar dun 50% a un 55%, ou igual que no servicio de auga e de saneamento. O vindeiro ano tampouco se cobrará pola instalación das terrazas. Pois é un novo esforzo en colaborar, en axudar a ese sector como foi o da hostelería que se veu pois tan dañado cos continuos peches por mor da pandemia. En canto ao Conservatorio Municipal, as bonificacións por segundo fillo ou outro membro da mesma unidade familiar pasarán do 25 ao 50%, mentres que as aplicables a partir do terceiro membro pasarán do 50 ao 75%. Outras das modificacións fiscais están dirixidas a axilizar certos trámites relacionados coa ordenanza fiscal reguladora, da taxa pola ordenanza municipal nas comunicacións previas, ou a taxa pola realización de actividades urbanísticas. Tamén se modifica o artigo 9 da ordenanza do ICIO, co fin de clarificar a documentación a achegar polos interesados, como custe real efectivo das obras realizadas.